Antes de falar do TTIP, vou falar tamén un pouco do asamblearismo. Vou rematar dicindo sobre o asamblearismo e o 15M, algo que poderíamos facer aquí, poñelo en práctica xa mesmo, dende que o explique, que as asambleas, para ser áxiles, non ten unhos xestos de a xente que non é aplaudir para non interrumpir a xente cando fala, senón hai tres tipos de xestos que son cando a xente lle gusta o que está falando, o que intervén, a xente fai así coas más, unha forma de decir que está de acordo e que lle gusta a liña por donde vai o que está falando. Se alguén non lle gusta e non lle vai, está totalmente en desacordo, quere bloquealo, pode facer este xesto, que é así coas más, cos brazos. E logo, se alguén estima que o que se está a decir non é algo que procede e o que se debe de tratar máis tarde, o que debe de facer é este xesto. É unha maneira de que a xente poda intervir cando está falando sin interrumpir a ninguén. É simplemente unha proposta que se facía moito no 15M, e logo subliñar que todo o que dixeron os anteriores intervintes ten un eixo central, que eu vexo moi clariño, que é un sistema de dominación. Todas as loitas das que falaron teñen no centro o sistema de dominación da xente, por uns poucos, por unha minoría. Eso é o común. E agora vou falar do Tratado de Libre Comercio, que xa estou contando unha mentira, porque é o TTIP. Non sei por que chamamos libre comercio, porque a palabra libre non aparece por ningún dese tratado, non? O primeiro, un pouco de historia, imos decir que o libre comercio pois non é algo que se inventase agora a Unión Europea e Estados Unidos. Xa no ano 1846, 1848, xa había unhos movementos de empresarios e de estados que se chamaban os librecambistas. E xa os pensadores do movemento obreiro por aquelas fechas ironizaban co librecambio e decían tan barato e mellores salarios. É aí a verdadeira intención dos librecambistas. Xa se os tomaban de coña daquelas. E agora temos ao PSOE, ao PP, a UPyD e a CiU que están intentándonos meter e votando un tratado que non coñece ninguén. Que imos falar o primeiro, o tratado este de intercambio transatlántico de inversiones y comercio, que de libre no tiene nada, como luego iremos viendo xa. Vou empezar. Que é o tratado, non? É un acordo que pretende materializarse para favorecer o libre comercio entre ambas zonas, a Unión Europea e os Estados Unidos, la desaparición de todo tipo de barreiras e o intercambio de mercancías e servizos procedentes de Estados Unidos e Europa e viceversa. Desa maneira, din que van conseguir un crecemento importante e o emprego e o benestar e unhos obxectivos e a experiencia dice que non suelen conseguirse precisamente cando se firman tratados de libre comercio. O Tratado de Libre Comercio ten pouco de libre e si bastante de imposición. Pero que restricciones existen hoxe actualmente entre a Unión Europea e Estados Unidos? Pois poucas. Os aranceis, as cantidades ou contingentes de mercancías que poden mover, unhas reglas e unhas normas para ese comercio, non? Que medidas ten e como pretenden favorecer o libre comercio? Con tres grandes tipos de medidas, que son facer equivalentes ou homologables as normativas das dúas partes. Eso quere decir que os traballadores van nos aplicar o malo dun lado e o malo do outro, xa o estamos vendo. Logo, o tema de protección medioambiental, o tema de seguridade alimentaria, o tema de precaución de normativas, todo iso xa vimos que vai ir para baixo. Logo, o segundo tipo de medidas son a protección á inversión, o que quere decir que os estados, como defenden o interés de todos, bueno, eso é moi discutible, pero bueno, vamos a creerlo, habitualmente fan unha serie de normas e precaucións e requisitos para unha protección das actividades, por exemplo, os servizos públicos,
precisamente porque entenden que buscar o interese xeral e, por tanto, deben de estar sometidos a uns condicións diferentes daquelos que só buscan o interés privado e, naturalmente, iso significa que esos servizos públicos estean protegidos, salvaguardados, porque buscan o interés xeral e porque se provén para satisfacer intereses colectivos porque teñen determinadas vantaxes, como é lóxico, frente a actividades privadas polo feito de ser privadas e, polo tanto, por estar sendo provistas de la búsqueda de lucro, non teñen esa protección. Grandes empresas que en un momento dado vean que unha mesma actividade de un servicio público, por exemplo, ten determinadas condicións e non esas empresas privadas poden actuar e pedir la protección, as empresas privadas, e, polo tanto, poden facer que os gobernos o ben deixen de protexer os servicios públicos os que buscan o interés xeral, o ben que indemnicen, que compensen aos inversores privados, ou sexa, esta segunda componente do tratado ven a hacer iguales as empresas que só buscan o interés privado das que buscan prioritariamente o interés público. E isto xa nos leva ao terceiro tipo de medidas. A terceiro tipo de medidas é a creación duns tribunais que lle chaman ISDS, que é un tribunal que está por encima dos estados e que cando a unha empresa non lle gusta o que din os tribunales dos estados poden ir a un tribunal específico que non se sabe moi ben pero sospeitase que va a estar composto por quenes deciden as grandes empresas. Van ser máis afíns as grandes empresas que os estados. Logo, como afectaría a nosa vida diaria? Pois de xeito moi directo. Na alimentación, en Estados Unidos hai alrededor de 160 produtos transxénicos, en a Unión Europea somente un. Homologando as normativas entrarían máis de 159 produtos transxénicos para aquí, que están permitidos nos Estados Unidos. Logo, nos dinnos que beneficiarían a economía a nuestros pueblos e están demostradas as vantaxes do tratado. A Unión Europea e Estados Unidos se empeñan en decir que o tratado vai ser moi positivo para o comercio e o crecemento. É tan desconocido o tratado? Pois se é tan bo, é unha boa pregunta. Por que tan descoñecido o tratado? Obviamente porque todo o que din é mentira. De toda a xente que está traballando contra o tratado entre Estados Unidos e a Unión Europea de Comercio, emprégase a técnica do vampiro para cortar co tratado. Ao tratado hai que sacarlo á luz, porque a xente, con tal de que haxe un Estado na Unión Europea que se negue a firmar o tratado, ese tratado non vai para adiante, por eso esconden tanto. E que podemos hacer os ciudadanos? Desde logo, hacer que todos os políticos que se posicionen a favor do Tratado de Libre Comercio non votarles, eso está ben clarillo. E logo, nas prazas e na rúa, pois seguir dándolle publicidade que é o que non les gusta, e nada máis. Acaba de chegar un poquito de Tobaresco, está no 5º aniversario do 15M. Esta é unha acción global, unión de forzas entre o 15M, Unido Lugo en Francia, Cookie Wall Street, Estados Unidos, é unha acción global que se está desenvolvendo non só ahora mismo aquí nesta praza